A elaboración dunha máscara caseira. Con máquina de coser, os materiais son dous rectángulos de algodón 25 x 15 cm, dúas tiras elásticas de 15 cm, fío e agulla, tesoiras e máquina de coser. Primeiro, cortar a tea de algodón 25 x 15 cm de xabas ou camisetas. Segundo, colocar un rectángulo sobre outro e dobrar os bordos longos 6 cm aproximadamente. Terceiro, anduxar os bordos e coselos. Cuarto, desganduxar os bordos longos. Quinto, dobrar os bordos curtos un 25 cm, ganduxar, coser e ao rematar desganduxalos. Sexto, pasar as tiras elásticas polos dobradiños anchos con a axuda dunha agulla ou dun imperdible. Sétimo, atar ben os elásticos e tirar deles para poñer os nós por dentro. Oitavo, axustar ben a máscara á cara. Sen máquina de coser, os materiais, un cadrado de algodón de 50 x 50 cm, filtro para café, dúas bandas elásticas e tesoiras. Primeiro, cortar un cadrado de algodón 50 x 50 cm. Segundo, cortar o filtro do café máis ou menos pola metade. Terceiro, dobrar o algodón pola metade, colocar o filtro do café no medio e pregalo dúas veces. Cuarto, colocar as dúas bandas elásticas unha en cada lado e dobrar por onde están postas. Quinto, coller polas gomas e axustala na cara.